Boas, benvidos a Pecho 3, o programa para fans do Obradoiro que hoxe homenaxean a Robi Iniesta, o único Iniesta bo español. Harta de tanta duda yo, de preguntarle al viento tú, que dónde conocía la luna yo, ¿qué coño se ocupó el tiempo? En salir, beber el rollo de siempre, meterme mil rayas, hablar con la gente y llegar a la cama y joder que guarrada sin ti. Ni un só xogador do Obra que se apellidera Iniesta, por lo cual, cortar. Ningún día tranquilo nas oficinas de Pecho 3, Sempre hai que intentar meterse con ofender a alguén. Sí, estamos en ese... Estamos preto de Nadal. Podemos poñer como lema do podcast Sí. ningún colectivo sin ofender. Nos esforzamos cada día. Debaixo xusto de Pecho 3. Hai moitísimos colectivos, Sí, por cada vez máis complicado. O sea, Xa estás ofendendo a todos con ese comentario. Celíacos. Eso, colectivo. Recén voltos de vacacións, empezar a laburar, hai que faltar un pouco para desahogar, non? Sí, Parece mínimo, razonable. Por favor. Bueno, hai moita tela que cortar, porque nestas últimas casi 3 semanas pasou, creo que o máis importante de toda a temporada do Obradoiro, de momento. A lesión. Non, Ah, partido contra CB Descansa, que Increíble, estuvo moi ben. vaya partido. Non o votaron por Non o votaron na Liga Plus porque non teñen os dereitos. CB Descansa negouse a Sí, retransmitir os seus partidos. solo coas súas propias cámaras. Nada, espectáculo. Pero podíamoslo ver a través das stories de Junio. En plan, así, un pouco descansado. Bueno, 2 partidos, non? Na nosa ausencia, botábasenos de menos polo que nos dixeron, Sí, increíble. hai que relaxar outra vez, Vuelven las cabras, No, pero é como... Ese tuit bonito. Onte xa me dixeron no pabillón. Que, a ver cando gravades eu. Paga. Aí estamos. Por favor, É que xa está ben, sabes? A ver, cobrando, estou seguro que grabamos máis, Home, O sea, cobrando non marcho de vacacións a ningún lado. Bueno, igual sí. Igual sí, Depende de cando cobremos. Depende do que cobre. Bueno, claro. Aí todo cuestión dos Vamos a cartos. facer un change order. Mira, xa o dicía... Apoio a Pecho 3. Sí. .org. Como se chaman? Crowdfunding, non? Crowdfunding. Xa o dicía outro día Dylan Ennis en Twitter de acabo de enterarme de que en España hai unha baixa laboral paternal, o sea, unha baixa paternal de 4 meses. Eso inclúe tamén a xogadores de baloncesto. Non, porque non te fichan. Claro. Claro. O sea, van contra os dereitos laborais. Sí. Vaya. O sea, estamos facendo un podcast a favor da explotación laboral de outros. Sí. Sí, sempre. De xogadores de baloncesto, por supuesto. Sí, a ver, quero dicir... De futbolistas más. Obran máis explotados. Os futbolistas. efectivamente. E despois os cruzados e os rotulianos sufren. Sí, Claro. correcto. Por non poder parar por baixa de paternidade como todo o No, resto. por levar nenos no colo, aparte de ir a entrenar. Encima. Que eso Porque debería claro, estar prohibido, Porque tens que conciliar e tens que levar tu neno Claro. o mítico día de lleva tu niño a la escuela. Pues aquí es lleva tu niño al pabellón. Correcto. E despois, claro, sufrimos. Bueno, vamos cronolóxicamente, se vos parece, un partido, bueno, realmente con bastante pouca historia. Vale. Monbus Obradoiro 97, Flexicar Fuenlabrada, Eduardo Pascual 69. Eduardo Pascual. Triste infeliz, Triste ¿quién te infeliz. conoce? Que ¿Quién te casualidad conoce? 69, Sí, sabes o número de veces que escoitou ese día Born in the USA, sí. Eduardo Pascual. A ver, partido que a priori parecía moi decantado, ¿no? Hacia Obra, porque fue en la viña en cuadro. Perdemos o primeiro cuarto. Sí. Increíble, Claro. Pero hasta que sea... Darlle emoción e tal. No, era obvio que a partir do descanso iban a caer como mostras. A ver, Home, viñeron con unha rotación de 10, dos cales 3 canteiráns e, claro, xogadores como Vítor Benite, que tuvo que xogar 28 minutos, Mateo Díaz 33, Manchón 31, Belemene e Casibabu 26. Claro, ao final, rotación curta, cargados de faltas desde o principio, que acaban varios xogadores con 4 e con 3. Acabou sendo, pues, acabou se impoñendo un pouco a lógica, ¿no? Despois dese primeiro cuarto 23-25, Obra mete a directa no segundo 23-12. Vendo os minutos que xogaron, tampouco me parece para tanto, Bueno, é minutada, Bueno. A ver, sobre todo que minutada estando condicionado porque tens que xogar moitos con 3 faltas desde o segundo cuarto, non podes defender igual. Thomas Scrap firmaches todas, Así, pero non hai Thomas Scrap en
En primeira todas as posicións e en primeira fe. Correcto. Claro. Non coñeces ti a un base Thomas Scrapper, non? É Debería. un... Ule era un pouco así, Non me fales. Era. Non me fales. Era. Ahora Vamos ter que xa poñer a funeral de Band of Horses No, outra ese vez. xa cambiamos canción, non só para momentos especiais. Vale. Bueno, e eu creo que realmente despois sí que no segundo e no terceiro cuarto o partido rómpese. O Obra vaise 9 arriba o descanso, pero xa no terceiro cuarto parcial de 26-12 e despois xa un último cuarto un pouco, bueno, pues de darlle un pouco minutos os menos habituais, non? Meter a Micah Spade, que sí que xoga xa os seus primeiros 11 minutos, mayoritariamente xa co partido resolto, pero bueno, 6 puntos, 4 asistencias e un partido, pues bastante coral, ¿no? Quer decir, todos os xogadores anotando. Como están sendo todos Sí. moi nesa liña, ¿no? De feito comentábamos antes tamén no pabillón, como moi coral todo o equipo, como que parece, bueno, que é, non sei se parece ou xa é equipo. Sí. Xa os decíamos, os equipos de Epifanio tardan en Funcionar. funcionar, pero a partir da xornada 11 despegan como cohetes. Probablemente a 3 casi xa, Neste caso vamos ter que cambiar un pouco o discurso e vai ser a partir da xornada 3 funcionan. De momento estamos falando de históricos, entonces hai que esperar. Bueno. Porque a mellor o que pasa é que este obre tan superior que desde a xornada 3 empezamos a ganar xustiños, que ganamos de un en Guipúzcoa, ganamos de un en Estudiantes, e a partir da 11 empezan a despegar e ganan todos os partidos de máis de 20. O mellor. Non sei, ahora habrá que ver os novos condicionantes. E, bueno, un partido un pouco correcallas, ¿no? Quer dizer, sí que a sensación é que o Obra viu que o partido está bastante decantado, moitísimas perdas, 15 por parte do Obradoiro e 19 por parte de Fuenlabrada, donde se viu que en canto apretamos un pouco, pues, eles non tiñan ese ritmo competitivo, ¿no? Sí. A ver, no último cuarto van como fora, Nótese bastante, vamos. En versión que dá, desde logo. Sí, e despois, pues, o que falábamos, ¿no? Que parecía que estábamos tardando un pouco en arrancar no que ven sendo marcadores altos, que pues, Sí, pero estaba revisando. De feito, é unha pasada, nos últimos partidos. Vale, dende que gañamos de 4 en Oviedo. Vale, e gañamos de 1 a Estudiantes, que foi aí. Pero logo contra Tizona metemos 93 puntos, contra Cartagena 94, contra Fiwi, Palma, 99, 97 contra Fonlabrada, e 11. CB descansa 0. 150, ¿no? E onte 106 contra Zamora, quero dicir, estamos nuns logaritmos Bastante neperianos. neperianos. Está... Onte parecía que non queríamos meter os 100, No, chegou aí... 98 era rollo plan... De feito comenta, ¿no? Como algo circunstancial, digamos, na rolda de prensa. Os 3 minutos antes de anotar os 100, ¿no? Que estivemos aí parados. Que xente puxose un pouco ata nerviosa. Como que estaba aí Pistolerito Junior. Guai, increíble. Que permitiu, por certo, a Zamora camuflar moitísimo o resultado. Camuflar non, como é a palabra esta? Maquillar. Eso. Maquillar. Esa. Sí, axudamos un pouco. Bueno, camuflar máis ou menos valía, non? Bueno, depende. Subóptima. Claro, tú ahora si regalas, por ejemplo, a Tonai un kit de camuflaje, no va a ser lo mismo. Claro. Molaba, mamá, te compré un kit de eso. un mono militar, unha ramita que poñer pola cara, sí. E un tizón aquí para poñer debaixo da mexela e listo. Razonable. Sí. Bueno, pues mira, unha idea para Nadal. Eso te iba a decir, non sabía que pillar por Navidad, xa está. Oye, moi ben, pues eso, parece que o equipo sí que empeza a interiorizar un pouco todos os sistemas, por lo menos ofensivos de Epi, tamén en defensa. Dá a sensación de que cada vez o equipo está un pouco máis comprometido, non? No rebote, moi boa actividade de mans, moitos máis roubos tamén dá a sensación, non? De onte xa dicimos nas píldoras, pero a min encanta o partido de Sergi Quintela, literalmente mosca cojonera de dicir, Dios, si teño este tío diante... Cantas bolas rouba de quitarlle o balón directamente? E de canasta 3 ou 4. Sí, seguramente as estadísticas da FE poñan 0, porque é o que máis les gusta. Paso das estadísticas, eu solo sigo sensacións. Se fose fútbol e fose un rival, era candidato a acabar cos tacos na rodilla, Sempre. Sí, sendo baloncesto tamén, Tremenda mosca. É tremenda mosca cojonera, pero está claro que
o rol que ten que ter é ese. Sí, a ver. Ande presa. Eu creo que ele está moito máis cómodo cando liberas de responsabilidades de... No, subir ao mellor xusto non é o que máis problema ten. De Ter xerar. que dirixir o equipo, de Pero organizalo. subir sí que o desgasta algo físicamente. Sí, pero bueno. Cuando tira minutos seguidos. que pasa Pero que- é la calquera, claro, Claro. evidentemente. Pero como un xogador tan explosivo e tal, igual ter ese puntillo máis de gas de non ter que subir a pelota. Que onde a sensación que había que a Zamora lle costaba moito subir a pelota os 8 sin cruzar nos 8 segundos ou sin perder o balón. Sí. Liñas moi adiantadas e Pero tal. é unha cousa curiosa é que se te fixas nos saques de fondo de sempre presionan moitísimo o base para que non sexa o base o que sube O que o balón. recibe de primeira, sí. De feito moitos equipos o que fan é darlle o balón ao escolta ou un ou tres para que suba. Entón eso como que ralentiza moito o xogo deles tamén, non? Sí. Eu creo que era unha das cousas que tiñan pensadas porque de feito Epi fala varias veces de que eles son moi bons xogando nos primeiros segundos da posesión. Entón entendo que non queren que o base colla e xenere a partir de aí. De feito, moitas das canastas que nos meten no primeiro cuarto ao principio, que vamos un pouco para ellos, De mal balance. é de mal balance e de que eles corren ben. Non xogan mal, non é un equipo que xogue nada mal. A mí gustoume, a verdad, Zamora. Bueno, por pechar, que me quedou un dato curioso que acabo de ver de Fuenla. Fun fact. Fun fact, que decíamos de que se iba a notar a diferencia. O fun fact, aparte de dos cánticos a Eduardo Pascual, que eso estuvo moi ben. Espectacular. No, fichar, Gustaríame saber si, vamos, eu teño bastante claro que si eu fose o speaker, tería posto unha canción de Springsteen en canto entrar no pabellón. Buah, espectacular. Para ver si se soltaba a melena e empezaba con uns pasos. Soltar a merenda é complicado, Buf. Credes que o necesita tipo... un Fuenlabrada Estambul, dirías? Diría... Igual lle cunde subir e ir a BCL, Eu non son de odiar, pero si de terlle manía a xente. Credes que o público de Sar, a persoa que máis manía lle ten é a Eduardo Pascual? Que pasou por equipo actual, a parte de Jordan e Howard, sí. Están aí, E a boa de Eric Washington. Pero son todos o mesmo ano. Wow. Que entrouxo esa xente? Podemos facer un rajadoiro Washington histórico. por Navidad. Buah, por Navidad, sí, A ver, gústame. época del amor, vamos a odiar a todos. A ver, o de Washington, para mí, é que xa non o considero parte da obra. Chegou, saludou, molestou, marchou. Foi un pouco meme do Bo Simpson entrando no restaurante, Sí, sombrero, sombrero, tal, básicamente- meteu un triple e marchou. Viu aquí tranquilo para joder a configuración da plantilla e dixo, bueno, chao. Bueno, xa, e Que solo viño aquí porque para ver en el escaparate de BCL porque a CB non le importa a nadie, que é unha liga mediocre. claro, eso é verdad, pero tens que darte conta de que eso lle deu unha oportunidade moi importante a Kobliar. Kobliar ahora mismo ten unha carreira en Europa gracias a él. Sí, eso é verdade. Porque, a verdad, non tuvo mal ollo aí, fichando a Alexander Kobliar. A ver, non era o que facía falta por un momento. No, porque non estaba feito. Non é un sustituto para él, non é o mesmo perfil de xogador, e estaba nun momento de madurez. Eso é totalmente certo. Pero hai que dicir que estos A largo dous plazo, sí, a largo estos plazo. dous últimos anos o tipo está pues, 12,8 puntos, 5,1 Carallo. asistencias, 31% en triples o ano pasado e este ano 8,3 puntos, 3,8 asistencias en 19 minutos xogando en Europa, 45% en triples. Hostia, Sabía tirar. onde está? En que equipo está? Buduknost, xoga na Liga Adriática, un destes de Granxeiros. Eurocup. No, intermedio. Sí. Adriática intermedia. Creo que están en Eurocup, si non me equivoco, sí. Xoga Bueno. Eurocup. E o ano pasado tamén xogou Eurocup, Pois con nada 12 mal. puntos, 5 asistencias, not bad. Nada mal, No, había... Fichámolo pronto. Diríais, bueno, ahora que vai vir Dani Martín a todos os festivales de Galicia, volverá, te juro que volverá. No creo. Non creo. Nos vamos a... Pero o que sí que está guai, aparte, sobre todo sabendo que é o maior problema o mión na confección de plantilla este ano, no 4 si hai un problema. Quer dizer, que se temos un problema, un percance físico de Anderson ou de Galán, pensando que esa plaza de 4 que queda libre, está moi guai ter cedido a Blasevic por aí que se está fogueando Cuidado, de locos. Xogando 5, pero Está entre él e Suki. fogueándose tamén, Falta que fiche Fuenlabrada, só. Madre mía, foi labrada. De onde sacará os cartos, chaval? Non, Claro. non os ten. Non tantos, simplemente ficha. Sí. Credes que se está pedindo créditos a Mansalva para poderse pagar os xogadores? A mí chama moita atención, porque A ver, é unha certo locura, tío. que Nunha sobre semana, canto que fichou? A Renfrew, Renfrew, de Bishop
e agora ao Rocochea. Sí, que vai para 3 meses, nada Vai máis. ata as ventas de febreiro. O Renfrew, cantos anos ten agora xa? 38 creo que ten, se non me equivoco. Unha Pero bueno, de todas pasada, formas, o ano pasado Renfrew fai bueno, unha temporada bastante ascende, exitosa, sí, ascende, con ¿no? Betis. Ten, mira, 86, ten 39 anos. Xoga moi o ralentí, eso é certo, pero xogou así toda a vida, eh? Sí, Sí. quero dicir, pero mira, o ano pasado Pero algún día vai chegar o síndrome... con Betis o ano pasado fai 10 puntos, 3,6 rebotes, 5,3 asistencias, con 41% en triples. Sí, Mike hombre, Granger. Síndrome Granger. Un día vas a deixar de Sí, hombre, sacar as de volume todo o tempo, sabes? pero, Menos mal. Pero Menos ainda mal. que sexa como segundo base para porque xusto Fonler non creo que tivera o maior problema no base, que Mateo Díaz lle está facendo un temporadón. Sí. Pero chamou a atención Ese sí que se está fogueando, eh? Sí, pero despois de ascender tanto de Bishop como Renfrew sendo importantes en Betis, chama a atención que estiveran sin xogar. Unha sin cousa ningún rara, equipo. non? Sí, unha cousa Igual extraña. estaban esperando pola chamada de Eduardo Pascual. Sí, e Eduardo Pascual dixo, no, que aquí confeccionamos solo para presupostos a partir de decembro. E despois, bueno, pues a verdad, eu entendo que o de Aurrecochea pues, chama a atención porque se ficha ata as ventas de febreiro, porque despois se vai ir xogar o Mundial de 3x3. O sea, que lle vas facer a él tamén un pouco a pretempada. Home, eu entendo que é un xogador que lles vai levar bastante o teito. Quer dizer, un tío que, bueno, leva ahora a temporada media en ACB, xogando pouco, pero, bueno, era un pivot bastante dominador da Bastante liga. apañado, sí. Sí, o sea, eu creo que polo menos en defensa e rebote lles vai dar moitísimo. Cando volvemos a xogar contra concepto Juan. de tener un tipo que vais a pirar para xogar un mundial. Que sabes que se vai a pirar complicado. Sí, tío, non sei, non acabo de ver, eu non o faría. A ver, Non creo que teña moitas outras é o opcións. que che iba a decir, entendo que O a... sea, credes que están seguir mirando o mercado, a ver se aparece algo mientras este furando Sí. esta... cubres que encima teñen poucas fichas, tes un cupo... Tamén che digo, de verdad prefires xogar un mundial de 3x3? Que xogar en Fuenlabrada, sí. Uf, non sei, Porque sabe que... Esos serán cartos, supoño. Como moito está 3 meses sin cobrar. Sí. ¿No? Pero Sí. bueno, vinculárase incluso con rumores de poderse ir a Guipúzcoa, que dis tú volvo a casa, pues ao mellor, claro, non Quero sei dicir, canto dura o canto mundial, dura o mundial? é que ao mellor despois a idea, Sabes, igual dura un Mundial X e logo volve temporeiro outra vez para un equipo que quede entre o playoff. quinto o octavo para xogar os playoffs. E fas 4 ou 5 partidos, gañas algo de cartos e logo marchas de vacacións. ostra, Igual tamén ele estaba comprometido a esto. tamén vos digo, si Google non minte, que entendo que non, Suele mentir. mente, vale, pues entonces nada, No. en Mongolia, En Mongolia. do 1 ao 7 de xuño, o sea, xusto Ah, o claro, playoff, era preparación, todo. claro, entendo que vai un pouco por aí o É que non é o mesmo xogar 5x5 que 3x3, eh. Mira, aquí non, aquí sabe FIBA, na página da FIBA que mentirá menos que Google. Non vos fiades de Do Google. 23 de xuño ao 29. Bueno, O sea- está completamente fora. Está máis tarde todavía. Bueno, pois non sei se o veremos entón, porque xoga contra nós, estaba buscando o 7 de Febreiro. marzo. No, non. Porque as ventas son as antes. últimas últimos 10 días de febreiro. É xusto O primeiro despois partido despois de volver das ventas. pois entón nada. Bueno, E vamos ao de onte, non? Sí, o de onte foi divertido. No. No, a verdade No. que non. Aparte está Xa me olvidara. Sabes, estaba tan de bo humor. Aparte está prohibido, Está prohibido divertirse. Sí. Según José, sí. Prohibido, Bueno, divertirse. ainda nos divertimos Ainda se algo, divertiu bastante xente, porque ha venido a divertirse ao hormiguero 4.397 personas. Cuidado, Que- Vos logaritmos... Non agardaba eu esa asistencia un martes ás 8 da Non, xa tarde. che dixen. Moita xente para ser un martes pola tarde. Eu li un par de personas para facerse socios no Black Friday, igual nos No Blue Monday. Eso, Bueno. no Blue Monday, sí. É o mesmo. En par de los... Sí. No, pero eso en xaneiro. Sí, no, esto é outro Cyber Monday. Sí, exacto, Cyber Monday. Cortar términos anglosaxóns. Por favor. No lunes cibernético. Vale. Pois aí fixeronse un par de personas máis Abonadas. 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 Unha é do Leima, pero bueno, non pasa nada. Bueno, Crees que se fixo abonado casualmente porque sabía que iba a haber problemas hoxe coas entradas? Sí, correcto. Que Vaya eso- verdade, Eso é algo que temos que comentar ahora. É unha broma que teño con el porque viña moi pouco. O ano pasado foi socio e veo 5 partidos, entón Lemanista. chamo yo lemanista sempre. Pero bueno. pero está moi ben que viñeras a tan poucos e logo renovaras o abono aínda que fose 4 meses tarde. Estaba moi enfadado José, porque dicía que isto... Dicía, só van 4 partidos en casa.
E ter un abono tan barato ahora está premiando a xente que non se fixo socios. Pois igual é certo, Solo 4 partidos na casa. Foran 4 hasta que se fixo No, socio de Madrid. foron máis. 4 ou 5, non sei, dixo el, Pode ser, 5. Mira, en Tivemos concreto... moitos fora. Sí, eso é certo. O sea, quitándose de Copa, Canta, de Liga pero en se Copa foi. non houve ninguna casa, polo cual nada. Cantabria, Melilla, Tizona, 3. Fibui, Palma e xa. Fiwi, Palma, Fiwi. Que ganas de coller o avión para irnos a Palma. O sea, A verdade que sí, O sea, molaba comprarse ahora xa polo meme unha camiseta de Unha Fibui, camiseta de Fiwi e ir a animar o Fiwi. Juan Boca e decir... Era negra con detalles Non era fea, verdes e rojos. A camiseta está bastante chula. Non era negra. Sí. Entonces, Dende aquí pedimos a algún aficionado que nos envíe unha para probar. A ver se alguén de Fibui Palma escoita o podcast. se tallan normal XL, se tallan pequeno L, por favor. M para min, normais. Eso non ten ningún sentido. Se tallan grande, perdón. A mí encántame no Obradoiro que na camiseta normal uso unha M ou unha L según como apetece levala, se máis tal ou máis soltiña. E no suadoiro. Na suadoiro XXL. E se apretado. se un pouco tivesen apretado. unha XXXL, Queda ben. Pero non sei. Pero Sí. digo a camiseta vale unha M perfectamente. Da suadoiro tiene que ser unha E por que non probaches a ese? XXL. Se chegas a probar a ese, son máis camiseta- son máis pequenas, porque eu teño unha de fai 2 tempadas que teño unha L que me queda enorme. E agora teño unha granate L esta é eu creo que sabe o XL ou a L, o sea, menos que agora XL, seguro. porque Fíjate. eu teño unha L. El terá unha XL. Seguramente. Sí, XL. Sí, Eu sí. tamén XL, entonces. Vale, pois nesta XXL, nesto XL, na camiseta L ou M. Bueno, está claro. A taza si collen a talla única. A taza. A Taza. Taza collen talla única. Non que- sí. Sí, e váleme ben, Bueno. Cabe ben o café. Molaba que cando compras a taza che poña centímetros de buzón, 12, 14, e todo lá. Estaría, pois ten moito sentido, joder. No, hai Non porque eres tú que te adaptas a taza, non a taza ti. no, a taza tense A que ver, adaptar a os ti. labios que son bastante, sabes, temos E a roupa de can. Dúctiles e maleables. Sí, temos aí un Ainda non falamos da roupa de can. Nada. Peluquería. Según José tamén sirve para bebés. Entón pódeselle regalar a bebés. Bueno, porque José está nunha fase en que se está pensando en outras cousas, pero bueno. Pode ser. Sí, non ter cans porque está en pánico. Si, pero os bebés non lle ten pánico, polo visto. Ah, cortar. Está nese edad, home. Está en un punto de relación tamén que, bueno, hai que entenderlo. Bueno. E os 4.397 que nos fomos a divertir onte a Sar, tivemos un gatillazo, ¿no? Así a finais de primeiro cuarto bastante importante. O partido estaba sendo bastante atractivo ata que sucede a desafortunada acción na que se lesiona Ule Lundqvist, que falábamos dos seus problemas nos ombreiros, de si se fichara a Micah Spite para cubrirse un pouco en caso de posible lesión, e resulta que o que chega ao final é unha lesión no xeonllo, nunha entrada a canasta onde perde apoio, choca contra o soporte da canasta e dai xa non se pode volver a levantar, se empeza a golpear o xeonllo e, bueno, pues xa todos empezamos a pensar un pouco peor, ¿no? Cando se vai sin apoiar. Sí, quedamos moi fríos. A verdade, foi unha sensación. De feito, acabamos de quedar outra vez fríos Sí, por recordando o momento. o momento. A verdade é que eu o vin e dixen no, por favor. No. E foi sí, Sí, de feito. todos estábamos un pouco preocupados, ¿no? De decir, bueno, parece clásica... Bueno, recordamos un pouco de Huskic, ¿no? Sí. Esa sensación de que te vas sin apoyar, que despois de trastabillarte que che falla a rodilla e diste, pois, un cruzado, ¿no? Ou algo así. E o que, bueno, os primeiros rumores, todavía non hai nota oficial dos servicios médicos do clube, pero todo apunta a unha rotura do tendón rotuliano. Lesión grave, tamén de perder toda a tempada. Facer unha rima, pero igual non procede. Non é rotuliano, no va con Lucas Fallano. No, Vaya. ahora no. Fichar. No fichar. Pero bueno, probablemente lesión que obligará a pasar polo quirófano. Xa tiveron unha lesión no xeonllo en 2021 Lundqvist. A verdade que descoñezo se fora tema do tendón rotuliano ou outra, pero bueno, que tivera parado tamén bastantes meses. O mellor xa viña arrastrando algunha molestia, non? Unha tendinitis aí no rotuliano e clac,
Así que, nada, Simón, como preparador físico futuro do Obradoiro e servicios médicos do clube, que nos podes decir de que se espera desta rehabilitación e, sobre todo... Sacando a relucir todos os meus coñecementos, podo afirmar que era mellor que non o rompera que o rompera. Bien, de momento. Vale, pero ata aí chegamos todos, non? Sí, un desastre, tío. Millor ou peor que un cruzado? Máis largo, pero creo que ten un 2+1, non? Ule. O contrato. Sí, de cara ao ano que ven quizá teña menos risco de recaída. Bueno, Más fácil potenciar o de arredor para proteger que cruzado, porque a intervención neste caso é máis sinxela, ou non? a minha intervención non hai que entrar dentro da roda, non é intraarticular, non hai que entrar dentro da rodilla, entón, bueno, nese sentido Un poquinho mellor, non? Pero que un poquinho mellor, pero... todo, tío, un cristo, non jodas. Sí, sobre todo para un xogador tan novo que xa tan azotado por lesión, non? Cae ben o rapaciño. Sí, decía o Epi tamén na roda de prensa, ¿no? Que máis alá do que perde o equipo a nivel deportivo con Ule, tamén perde moito a nivel pues, persoal, ¿no? Que debe ser un rapaz que ten bastante peso dentro da plantilla, o humor, dos que che fai máis fácil o día a día. De feito, diría que outro dos momentos que a min me deixou máis frío foi a entrada de Epi na roda de prensa, porque parecía completamente destrozado, eso que gañamos de 26. Sí, non era a cara dun adestrador que leva 9 vitorias consecutivas en Liga 106-80. Estaba completamente triste, ademais. Sí, eu creo que entra bastante o tema persoal, non? Sí, teña moi boa relación, joder. E aparte, un xogador que pediu especificamente, era un tío que vos os esquemas agora estaba, bueno, sendo un xogador relevante. Eu pregunto vos, credes que esta noite, aparte de Epi, que evidentemente pasou mal, e Ule, que tamén non debeu ter boa noite, quen peor noite pasou foi Junior? Por qué? Porque Huskic, Lundqvist... Xogador que ven de Coruña, pa. Vai a xogar con 8 rodilleras, salvo Galán. Junior. Joder. De feito, o mellor en TikTok xa non fai ningún baile de agacharse ata o chan, non vai a ser que aí de repente soe clac. Pero... De que a xente vai a... No, e Galán non o trai Epi. Por lo cual Galán está libre de... A xente vai a Coruña e volve estropeada, Dirías leima estafadores? No, leima tóxicos. Intoxicación alimentaria? Sí, Ese era COP. Por eso Galán tamén está vomitando tantas veces este virus. O sea, que hai que pasar controis de sanidade neses lácteos. No peaxe de Mesigüeiro, por exemplo, facer aí unha especie de cuarentena, tal... 15 días sin poder tomar leima e despois avance. Como un Wuhan, Sí. Bueno, moi ben. Pois estaba lendo claro, debiouse lesionar como a principios de 2021. Vale. Pero non hai información, o sea, non encontro exactamente cal foi. Lesión de rodilla, pero nada máis. Con que equipo foi? ¿Sabes? Con Palma. Con que? Con? Palma. Fiwi Palma. No, Fiwi. Non Palmer. É Palmer. Creo que é Palmer. Sí, é Palmer. Cortar Palmer. Non sabemos todavía porque non estivemos. Estivo 8 meses de baixa. Ou seja, perdeuse a tempada aquela completa e parte do comezo da seguinte. E logo é cando ficha por Oviedo en febreiro de 2022, non? Sí. O sea, xoga pouquísimos partidos con Palmer e logo xa ficha con... Mira, por aquí Oviedo. está. No, minto. Era con... Perdón. Era Palmer Arena, pero era Bahía San Agustín, que si non me equivoco, Bahía San Agustín e Fiwi. Sí. Podemos entón... Espérate, que gustaríame ser un poquito máis... No. Espera, sí. Contra quen xoga hoxe? Xogan contra Palencia, verdad? Fiwi. Sí. Pois, perdón. Era Fiwi, Palma, Fiwi... Leemos aquí, Ule Lundqvist seguirá luciendo la camiseta del Palmer, Alma Mediterránea, Palma. O sea, Fiwi era Palmer, y ahora Palmer no es Fiwi. Todo muy lioso. Sí. Está me costando, Sí. El jugador sueco no pudo ayudar al equipo durante gran parte de la temporada pasada debido a una lesión que le impidió estar en condiciones de poder jugar. Recuperado de su dolencia en el tendón que me agarras con la mano, o sea, rotuliano. Joder. Buah. Lundqvist afronta con energía renovada esta nueva temporada. O sea, que Dolencia.
Dolencia ponse moitas Dolencia 8 cousas. meses. Serie, sí, o tendinitis o algo así, non sei. Ule comenzó su proceso de recuperación el pasado mes de febrero, en el que se confirmó que sería baja hasta el final de la pasada temporada. Bueno, como Entonces, ya fueron 3-4 meses que acaba a tempada Igual e fixo en unha verán fixo unha Igual fixo No, pero rotura a parcial, noticia, ou a así. noticia que leo eu é de decembro de 2021, ou seja, estivo outros 4 meses en xogar, igual tivo unha recaída ou algo, No, estuvo pois aquí claro, pon que Sí, será sí. claro, mellor non xogou. No, pon, ou seja, a noticia é do primeiro partido que xoga. Pois esta noticia, que é de cando renovan, que entendo que non vai ser en decembro, lóxicamente, estou moi contento por poder contar un año máis con Ule estando totalmente recuperado de su lesión del Pois tendón debeu rotuliano, ter asegura unha Pau recaída. Tomás, entrenador del Palmer. Pois debeu ter unha recaída. Bueno, ou mellor tuvo algún problema de ombro. Bueno, o que sexa, pero non puido xogar ata decembro. ¡No! Con esta renovación son Paul Figueras, Milan Susaksevic y el propio Uli Lundqvist los jugadores que se mantienen con respecto al equipo da temporada pasada. ¿Por qué da a sensación de que é o día da marmota en Obradoiro e todo gira en torno a Paul Figueras, Héctor Galán, Epi Por certo, e lesións? por Figueras tamén lesionado. Tenía cuidado outro. Dios mío. Hay que buscar dónde está Milan Susaksevic. Fallarle un brazo. Susaksevic. Sí, igual ahora lesionado. de repente buscas eso en Google y pon amputadas las dos piernas después de gravísimo accidente del exjugador de baloncesto Milan Susaksevic. Increíble. Bueno, máis alá da frialdade, despois falamos do que eso vai supor, ¿no? Para a obra. Con respecto ao partido, pois outra vez, non un partido con pouca historia, ¿no? Realmente. Sí. Zamora sí que deu a sensación de estar moi intenso durante todo o partido e non baixaron nunca os brazos, pero desde que te pos máis de 10 arriba non deron a sensación de poder acercarse no marcador o suficiente como para pelear o partido. Moi tranquilos, 20 minutos para Spade, obviamente, porque ademais Leo acaba a primeira ao señor mitad. Leo Westerman non lle apetecía xogar, parece. Eu creo que Chinouse bastante cos É o que te vou árbitros. dicir, apetecerse porque coa chinada que botou despois da expulsión Mi madriña. tiña ganas de xogar. É que as últimas dúas faltas a mí me parecen das Sí. máis baratas. Pero A última eres senior suficiente como para saber que non te tes que calentar así. Con tres faltas. Con 3 faltas, sabendo ademais. Sí, eso sí, Que, pero... que estaba a lesión de Ule aí, Xusto. que verdad que o partido está bastante Sí, pero bastante bueno. encarrilado, pero bueno, que se che complica e tes Xusto. a Maika que acaba de chegar, tendo que asumir casi toda a segunda metade. Podemos cancelar lo de Maika, que non me gusta nada decir Mika. Mica. Maika, tío. É como... Quen di Primark? É Primark. Vale, sabes? Mica. Primark. Tampouco decimos Sarah. Zara. Bueno. Pero é Zara. Eu non En falo. teoría, Sarah. Non sabía, pero non é galego. Sí, claro. Que sei... Que Que palabra é Zara en galego, non existe. o sea, tú eres dos que dirías club de baloncesto Juventud, Pull and Bear. ¿eh? Pull and Bear. Pero club de baloncesto Todo Juventud o mundo di Pull and Bear. ou Xuventude. Verdad? Sí. Club de baloncesto Xuventude ou Juventud? Cal. Juventud. O Juventud Juventud. de Badalona. Eu diría Young People. Club de Basketball Village Club. People. Village People. Young People Basketball Club. Bueno, Mike. Mike. Podemos Mike chamar Spade. Mike Spade. Veña, para... É Mike. Aparte, que pode ser que os colegas se chamen así. Xa propuxo un día que sodaches de min Miguel El Espigas. Miguel Espigas. Miguel El Espigas. El Espigas. ¿Y por qué te saltas Marquis? Miguel el Marqués Espigoso. Vale. Así sí. Bueno, Espigoso xoga 21 minutos, 5 puntos, 3 rebotes, 3 asistencias. A sensación un pouco de timidez, ¿no? Sí, un pouquiño que... A ver, un tipo que sobre a ser protagonista. Pero que todavía non... Que non lle está collendo... Eu creo que ven un pouquiño tocado de Granada. De Granada e con falta de confianza. Con un pouquiño de falta de confianza, pero aínda así, Bueno, pero vénselle cousas. Sabemos que Mete un canastón. Sabemos que don Diego Epifanio es especialista en recuperar xogadores, ¿no? Sí. Que estamos realmente decaídos. Sí. A ver que traballo ten Non ahora. é especialista en proteger rodillas, eso estamos vendo que non. De feito, pregúntase en roda de prensa por él, di que Sí. vai que se lle ve que é un Chico moi bo complicado. xogador, Chico que é un chaval que está facendo Poñendo todo posible para adaptarse, e que ¿no? vai ter que dar un paso adiante a partir de agora, porque lle vai tocar asumir un rol que non tiña. Tamén deixa Bueno. entrever que antes non sabía moi ben que facer con él. Claro, o sea, eu creo que é un rol para o que non viña según Epi, porque é verdad que o mellor sí que é un rol que debería poder asumir un xogador da súa talla. Entón, eu creo que para claro. A ver, falando en plata, eu creo que A ver, a este tipo lesión foi de primer Soñando base. Claro. Moro. Sí, a lesión de Ule é unha faena para Ule, desde logo, é unha faena para Epi,
pero é unha lesión que evidentemente a Spite lle abre moitas portas, ¿no? De cara a poder integralo, porque sí que é un xogador que ten pues, menos versatilidade que a que pode ter Ule, que pode xogar tanto 1 ou 2 ou 3. Maika é un 1 que, vamos, puntual, perdón, Espigoso. Marqués Espigoso é un xogador que claramente é un 1, ¿no? Más puro por físico, por manexo de balón e un pouco por características, e que con Leo pues, probablemente se podan repartir os minutos bastante equitativamente, e creo que outra porta que abre realmente eso quería preguntar. É a Grela, porque, bueno, estábase falando de esa posible cesión que se iba a mirar ahora a medio prazo. Creo que tanto por cupos é interesante ter un cupo máis, e sobre todo que falábamos a principio de tempada que se lle viu sobrepasado, e o dio propio Epi, está Alonso tendo que asumir un rol que non era para o que estaba previsto que estivera, que era ese segundo terceiro base, o rol previsto era ser terceiro base, xogador número 12, e estaba tendo que asumir o de segundo base con moitos máis minutos do agardado, e que eu creo que lle pode vir moi ben pois seguir adestrando con estos xogadores, seguramente aprender do Marqués Espigoso, de Leo, e incluso, bueno, pois o que lle poida dicir Ule. No, aprender xa estaba aprendendo porque estaba entrenando con eles. No, con Espigoso no, porque non estaba cando chegou. Sí, el Espigoso chegou cando xa Alonso xa non estaba en dinámica de xogar como segundo base, refírme. Bueno, xa. Claro, ahora vai aprender máis todavía, porque tamén poderá aprender cosas de Ule ainda que non se xan pista. Bueno, si vai ter moito tempo para falar con el. Efectivamente, e botar uns FIFAs, que creo que eran os que xogaban xuntos. Entonces, sí? Claro. Son FIFES. Bueno, entón, eu creo que nese sentido, pois as pezas van a quedar moito máis fáciles de cuadrar, non ten tanto problema Epi de romperse a cabeza de que fago agora con este tipo, que era base titular e que para min nos meus esquemas ao mellor está xogador 11 ou 12. Sí, agora vai estar 20-20, entendo. Bueno, a ver que ver un pouco, dependendo mellor do partido. Creo que Leo sí que está cómodo neses 20 minutiños, pero mellor hai partidos que ten que por necesidades do partido a 25 e outros podes descansar 15, e eu creo que Mike pode asumir perfectamente un rol entre 15 e 25 minutos sin ningún problema, ¿no? Tanto por nivel como por físico. Sí, Espigas? Sí, Espigas. Sí. Entón, bueno, Team Espigas, habrá que ver, pero tócalle dar o do de peito. Es unha espiga aquí. Ah, sí. É certo. Creo que o que sí que hai que dicir é que é moi importante os timings da fichaxe de Spite, porque si nos chegamos a topar con esta lesión... De feito, comentámoslo, Sí. Que era unha boa fichaxe porque solamente era unha oportunidade de mercado, e se en outro momento necesitas un xogador así, igual non tes a oportunidade de fichalo. Non me quero ver a mércores 17 de decembro confirmada a lesión de Ule, tendo que ser Héctor Galán e dicir, vale, voume xogar gran parte das aspiracións a ascenso directo desde o 28 de decembro con o partido contra Leima, despois Palencia, despois Alicante e despois Ourense, en 2 semanas tendo que buscar a un base de nivel e que se adapte. No, dramático. O sea, realmente hai que dicir que ese movimento agora mesmo é como quen comprou Bitcoin en 2009. Decisión que no momento pode parecer controvertida, pero que che sai ben. Bueno, era un Porsi que ao final... Porsi Fisac. Casi. Porsi, pero ao final fixo falta e moita. Eu pensaba... Había que ter a Fisac e En realidade pensaba que sí, ou seja, todos éramos conscientes de que había altas posibilidades de que alguén tivera unha lesión, supoño, porque a ver, ou non, pero xeralmente estas cousas despois de tantos anos sabemos que pasan. Joder, estamos na xornada 12 e levamos 2 lesións graves de xeonlle. Sí, no, a ver, é dramático. É fora do normal. É dramático. Pode haber lesións musculares, pode haber molestias, pero é moi extraño, ¿no? Que teñamos 2 lesións tan graves en tan poucos partidos. E dentro sendo da mesma articulación tan diferentes. Sí, e en posicións tan distintas e en xogadores tan importantes, porque diste, bueno, che pasa isto co xogador 11 e 12 e capeas moito máis temporal. Claro. Eu a sensación que teño que evidentemente coa fichaxe de Sprite está todo moito máis avanzado con respecto a cubrir a baixa de Ule, e eu creo que está cuberta, sinceramente. Porque moita xente nos pregunta, xa vamos avanzando, se credes que vamos a fichar. No. Eu creo que non. Non creo. Creo que ahora mismo... No base no. A ver, realmente a idea de traer a Maika era para esto. Por si pasaba esto. Sí. E pasou. Xa está. Punto. Bien, pues listo, estamos avanzados. Seguimos tendo esa praza de extra libre, que eu creo que quedará por si. Hai outro... Por si o único que falamos onte. Sí.
é que dá a sensación, bueno, eu teño a sensación de que Maika non é o tipo de base favorito por tipo de xogo e tal, dos esquemas de Epi. Mira, vou te dicir unha cousa. A mí non me parece un xogador tan distinto, salvando as distancias. A Brandon Taylor, que foi o ano... Que? Brandon Taylor, si decir a Uli. Sí, No. sí que se parece un pouco. A Brandon Taylor, no? Que o ano pasado é o base titular de Coruña con Ertel e xoga moitísimos minutos. Non me dá a sensación de que sexa un xogador que se poida lonxar tanto dun rol que lle poida dar Epi. Evidentemente vai ter que dar un rol moi distinto a Ule, porque son xogadores, para empezar, que se sacan 20 centímetros. Entón, todo o que che podía... 23, 22, sí. ¿no? Todo o que che... un 77, 78. Sí, e Ule un 99, creo. Entón, pues aí andan. O 2. 92. Sí. Entón, bueno, pues evidentemente esa presión, ese comerte os xogadores entrando a canasta como un elefante non o vas a poder facer con Maika, pero Mika. Pero bueno, habrá que ver como evoluciona. Eu creo que o partido contra Palmer deste domingo é interesante de cara a darlle minutos. O mellor eu forzaría por que vaya tendo máis minutos, ir generando esas interaccións cos compañeiros. Sí, eu creo que ademais é un xogador que necesita minutos en cancha para irse adaptando e para encontrar o seu rol, digamos. E unha das cousas que máis me gustou do partido de onte, xa agora saltando da lesión de Ule e tal, é que ademais de anotar 106 puntos se dan 26 asistencias. Movemos o balón moi ben. Sí. 7 de Barcelo, 5 Barcelo, de Leo en 12 minutos. O de Barcelo é espectacular. Sí, Barcelo nun partido completamente discreto, porque a verdade que dá a sensación de que apenas estuvo, pasa 6 minutos en pista a empezar sin anotar, un de 4 números, sí, un de 4 en triples e de repente 14 puntos, 7 rebotes en 23 minutos. Nun partido que tú probablemente do máis discreto desde que chegou ao Obradoiro. Vai solo, Dous roubos tamén, que está moito mellor en defensa que o ano pasado. A verdade que hai que dicir que Félix Alonso é especialista defensivo, pero non foi capaz de involucrar os xogadores como está facendo Epi. No. Eu eso Veselle moitísimo, xa o levamos comentado varias veces, moitísimo máis activo, mete mans, rouba balóns en ataque moitas veces de que vai ao polo o rebote. Estás vendo pois outro perfil, non, del máis alá do anotador. Sí. E tamén, quero dicir, vale, mete 14 puntos e dá 7 asistencias. É que é unha burrada. Son moitos puntos, É que é unha burrada. Se son 7 asistencias de 2, son 28, pero ponte que sean 30 ou así. Sí, eu creo que hai un par de triples. Cantos rebotes fai? Un rebote, 2 rebotes. Bueno, bien, o sea, correcto. Non é un xogador que veña aquí a coller rebotes. No. En xogadores que veñan a coller rebotes, dos Anxos, para min outra vez, partido que é verdad que é un tío que produce solo prácticamente tamén, outra vez sai o balón. Non xoga 12 minutos tampouco, non? Xoga 13 minutos con 9.7 rebotes. Pero é certo que a sensación que ten é que ahora está un pouco acelerado cando recibe. Por exemplo, hai unha xogada que recibe con 15, 16 segundos na zona emparellado con Pauxté, que é un 2.22 ou 2.23, e que intenta postear cando non ten uns movimentos tal, e se acaba cerrando así mesmo o ángulo, tirando coa esquerda, que eu creo que non é o seu forte. A veces complicaste demasiado. El, quero dicir, ás veces parece que non ten claro o que sabe facer e o que non sabe facer, e no que bo e no que non é bo. Creo que aí abaixo na pintura, pois, tío, é un tipo con unha envergadura enorme. Tú rapa abaixo, cando estés debaixo da canasta sube o balón que casi non che vai chegar ninguén. Sí, o momento de pés no, sí. O sea, bien Playmobiles con mellor mobilidade lateral. Non é unha bailarina para nada, non sabe moverse moi ben. Non é velocidade que bueno, está en 10 puntos por partido, no, con 12,6 de valoración. Que é o que chico dicir, creo que produce prácticamente sin querer. Pero que falamos o outro día, en canto chegou Kravic, baixou. É certo que baixou en minutos, pero baixou en impacto no xogo. A min dame a sensación. Claro, Kravic, por exemplo, sí que sabe o que pode facer, que é baixar o balón, botar, dirixir, que casi solo ten que tirar de medio campo a ver se as mete. Tirar coa pelota sin collela na man. Eso é espectacular, tío. Espectacular. Que increíble. Fai os tiros máis planos. Sí, que Carlos Alcaraz. Pero hai unha xogada que ao final que Sinner. Que ao final falla, pero que pasa o balón, está enfrente do pívot nun lateral, mete o balón por debaixo das pernas, colle, tira como se fose un 3 ou un 2. Está con confianza. Está claro que Kravic sí que para empezar, debe ter moita carta branca por parte de Epi. Porque esa sensación de alguén que xoga liberado de, oye, tú xoga como tal, pero bueno, outra vez
un partido moi correcto, ¿no? 10 puntos, 6 rebotes. E é a sensación que teño con Kravic é que está mellor que o ano pasado que vimos en... Sí. ¿No? Está nunha situación máis favorable para él. Máis cómodo. Pero eu, dende que o vin en Zaragoza, o ano pasado en Estudiantes e agora en Obradoiro, joder, de feito lía a alguén dicindo, creo que alguén de Bajando al Barro, Kiko, creo que decía, Kravic está no seu mellor momento dende que chegou a primeira FEP. A ver, eu a sensación que teño é un xogador que non é tan distinto ao Kravic que vimos en ACB. No. É dicir, está dando un nivel moi correcto desde o principio, prácticamente. O sea, quitando os 2 primeiros partidos que evidentemente pagas a peaxe de estar inactivo e todo isto, a sensación que teño é que está crecendo co equipo, como casi todos, a verdad. Sí. Sobre todo. Como lle gusta, Vaya metralleta onte. Mima, para bien e para mal. Cantos meteu? 6 triples de 11, Don Junio, Barrueta, metralleta. A ver, é certo que os 4 primeiros os mete así, sen mirar casi. Sí, mete 4 de 5, ¿no? Así en nada. 5 minutos. E despois, bien, varios cortes con canastas fáciles. Efectivamente, é raro velo tirar 3 veces de 2. O día que bote o balón xa flipamos. Pero bueno, despois a sensación é, vale, 25 puntos, 25 de valoración, un traballo correcto, entre comillas, en defensa e no rebote. Pero isto, cun xogador que non fixera o que fai Junior despois de meter 4 de 5, dirías, Dios, que tipo, que bueno. E con él sempre queda esa sensación de por que te tiras estos 4 triples totalmente fora de lugar, vale, porque isto nun partido no que ganas de 26 non che afecta, pero nun partido apretado ponte que estás facendo un partidazo sostendo o teu equipo e de repente te zumbas 4 triples con rival encima 9 metros, 18 segundos de posesión e desequilibrado. Pois sí. Incluso hai unha que despois de fallar 2 ou 3 seguidos, hai unha que recibe, escapase o balón, que ollo, se ten un defensor encima, que iba a ser un tiro liberado, xa deixa liberado, tiro igual. El di que é así. Me la bufa. Sí, el di, yo sé cuál es mi juego y tengo que jugar así. Sí, pero claro, os días como onte que estás acertado, das o equipo máis do que lle quitas, evidentemente. Quer dizer, non lle vas dicir nada a ninguén que mete 6 de 11, ¿no? 25 puntos, 6 de 11, pero máis menos 7 en pista, Sí, aí estamos, que decir, a mí gustame moitísimo. Anderson máis menos 24 e Quintela. Quintela máis menos 24 en 14 e 16 minutos. Spade máis menos 22. Sí. Aí é onde iba un pouco, e de feito gustame moito falar dos partidos de Quintela e de Anderson, e creo que unha das cousas que máis se aplaudiron onte en Sar e que ao mellor menos lucen son esas defensas, esos rebotes, ese condicionar tiros, tapóns, varios fins de posesión de Zamora, perdas provocadas por moi boas defensas, e aí está ese máis menos que xa sabemos que para nós é a estadística que menos minte do baloncesto. Como nos gusta, Como nos gusta. A agregada. Bueno, puntos tras pérdida, Obradoiro 21, Zamora 4. O dato que iba a dar gracioso de Fuenlabrada era Obradoiro 52 puntos de banquillo, Fuenlabrada 22. Era o dato que me faltaba de antes. Aí están. Big Data aquí en 2025. Sí. A mitad, Sí, que menos da metade. Bien, e... No, digo, nos metimos a mitad de puntos de banquillo. Sí. Casi a mitad, vamos. No, máis da metade, 52. Contra Fuenla, non contra... contra Fuenla, sí, no. Bien, algo máis que co tema de Ule? No, vámoslo deixar. Non fichar? No. Esperar, praza de extra, vemos se hai algún inconveniente ou se o equipo ten algún déficit de cara a uns posibles playoffs, se que chegamos a... É correcto. Ojalá que non. É correcto, ojalá non cheguemos. Sí, creo que sería unha boa noticia para o clube non chegar a playoff, ¿no? Vale. E todo eso pasa por, aparte de, evidentemente, o partido do domingo, que non hai que quitarlle valor a un partido contra Palmer, que certo é que ahora mismo son colistas. A falta do partido de hoxe parece un partido que, si esta epineta sigue rodando, debería ganarse. Vamos a esperar a ver tamén que pasa nos partidos de Coruña ata o 28, contra o COP, e non sei contra quen xogan o fin, da verdad. CB descansa, non. Quen? Leima. Pois pode ser. No, xa xogou contra CB descansa. Sí, foi xusto antes de xogar contra Zamora. Sí. Que dixo o entrenador que tiñan xusto 4 partidos seguidos contra 4 que viñen de descansar. Correcto, sí, que lles veu ben despois da derrota en Copa, xusto. Mira, Coruña xoga contra Cartagena. En Cartagena. En Cartagena. Don Félix Alonso fainos un favor. Don Félix Alonso Parera. Sí, porque senón xa sabedes o que vai pasar en Cartagena. Fortar.
Soidos de Tixeiras. Sí. Bueno, falando dese partido contra Coruña 28, hoxe saiu a venta as entradas que quedaban, mas os abonados que evidentemente inclúe o abono. Foi unha cousa un pouco extraña, non? Enterámonos desta saída de ventas o abonado, bueno, abonado non, o afeccionado xeral onte a través dun tuit de Coruña que poñía que iba a haber 200, bueno, sectores de Tribuna 2 Norte 6 e 7, creo que son 5 e 6, unhas 200, 300 entradas para Leima, pero bueno, para Leima non, quero dicir, era xeral, podía... No. Había unhas para Leima, que eran eses sectores, 6 e 7 de Tribuna Norte, que estaban cerradas como tal, e depois saíron os restos, os que sobren polo resto do pabellón. Vale. O sea, que sí que se cederon... Sí. O sea, hai unhas X entradas, bueno, polo que entendín eu, quero dicir, que me corrixan despois se non algún ointe de Coruña, pero o que entendín é, estas van ser as de afeccionado visitante, o sea, 6 e 7, que entendo que será unha especie de convenio que non sei se os tramitou Coruña ou se eles podían acceder desde o seu usuario a esa compra, e despois saíron o resto a venda, pero ahora mesmo aparecen agotadas todas as localidades, o sea, quero dicir, porque Sar non ten todas as zonas que non sexan Tribuna 2 Norte ocupadas, entón, Sí, claro. Vendéronse todas as entradas en 15 minutos, caeu a páxina. Claro, que hai varias cousas. Primeira, queixa por parte de peñistas e abonados da obra, porque, bueno, consideran que o normal é que se dé un aviso primeiro o primeiro día, 24 horas, para poder comprar como se fixo sempre os afeccionados da obra a amigos, familiares, encima unhas datas como Nadal, que volve moita xente de fora, que quererá ir non sabemos se Fernolla conseguiu entrada, entendo polo seu Twitter que sí, pero e se non conseguirá, seguro que se non pasamos, mira, Fer, se non pasamos nos con pase de prensa damos o bono. No, que invite unhas 1009. Eu non deixo no abono a... No, porque este tío é capaz de roubarse e depois vende. Cando volves a... No, a xente que escoita Pan Ferreiro, o sea... efectivamente. Só pode Chaves deixar. Claro. Bueno, entón, hai un certo malestar, ¿no? Porque entre que se caeu a páxina, creo que houve moitos problemas de xente que cando tiña seleccionadas as entradas lle poñía introduce usuario e poñeche non coincide contraseña, despois dabas de recuperar a contraseña e poñía que non existía, bueno, que lío. Houve un lío bastante importante e sobre todo eso. Sensación de que o mellor se intentou, bueno, pues eu entendo que é un partido que o clube lle vai a dar uns ingresos económicos, non unha caixa, pero eu creo que tiñas que primar intentar que o afeccionado que estivese en Sar forse máis alado. Eu son totalmente partidario de que tens que ter un número amplio, ¿no?, de entradas para visitantes e máis en partidos así, pues 300, 400, 500, pero o resto non debería ser unha venta xeral antes que os teus propios abonados. Creo eu, que deste a oportunidade de nun partido tan especial tinguir das túas cores e todo isto, pabillón. Creo que é importante, ¿no? Ahora, falando das cores. Falando das cores, pero iso non hai, podes darlle ti. En hilado. Nada, falando de cores... Sí, algo. Sí, algo, ¿no? Falábamos no último episodio de que saíra unha camiseta para xogar contra o Leima. Chulísima. Como nos puxo un afeccionado máis chula que Barrueta. Cuidado, Estivnas, ¿no? Sí. Estifas. Camiseta negra azabache coa que vamos xogar ese partido, e onte o speaker ao rematar o partido digo, vémonos todos o 28 no derbi contra a Leima Coruña, todos de branco nas gradas. Claro, isto é algo que choca moito, ¿no? Que o equipo vai a xogar de negro, que tú saques a venda unha camiseta que pon que vai chegar para a semana antes do partido contra a Leima, o lóxico, entendo, sería que todos que compren esa camiseta sexa para levar a ese partido, a priori. Todos de branco. Bueno, non sei, eu creo que estaría ben desde o clube mandar pues non sei, chamalle un tweet, chamalle un email ou o que sexa, pero é un pouco extraño, non? Vender unha camiseta tan chula coa que van xogar os xogadores e que se chame desde a grada a ir de branco. Sí, tampouco non sei se van ao mellor ir de branco ou negro, que non son as cores de Coruña, pois está ben, pero que son, mentres ninguén vaya de laranxa, todo ben. Claro, o sea, non íbamos ir de laranxa en todo caso. Non tiña pensado, non tiña ninguna camiseta de laranxa, pero, bueno, non sei. Eles igual xogarán de laranxa, sí, non? Contra unha negra, en principio non debería haber ningún tipo de problema. Eles son blanco-laranxo. A priori se diferencian blanco-laranxa. Contra un negro non debería haber problema. Entón, bueno, pues non sei, a ver si houve bastante revuelo tamén por redes con este tema. A mí tamén me chamou a atención onte ese tema. Desde aquí nos dicir que... Eu só quero que chegue a camiseta porque quero probala. Eu vou ir coa negra. Eu vou ir coa negra e unha camiseta blanca por debaixo. É que tú imagínate que nos lesionamos, cosa que se lesionan todos do obra. Ficha competitiva e entramos.
Claro, salimos a xogar. Claro, por si acaso, xa... Triples dentro do medio campo. Suliñada encima, a camiseta, espectacular. Buah, increíble. A ver si se lesiona Marcelo. Increíble. Bueno, Vamos aí xa co tema, eu creo que deste último partido, que foi o que temos máis reciente, como sempre. Para vos, cal foi o xogador máis eléctrico? eu teño que votar ao noso amigo Metralleta. Home, si foi o máis eléctrico. Un poquito eléctrico, Estivo. Sí. Eu coincido. A pesar de que enfadou moito o partido que fixo pola selección que fixo que foi no terceiro ou cuarto, non? Sí. Que se zosca 4 ou 5 seguidos. Que non veñen a nada. Sí, a mí nos cobrou moito. Non... Creo que podía marcharse con un igual 6 de 8, 6 de 9, sí. Sí, tranquilísimo, Whatever. partidazo, todos contentos. É que é parvo, tío, porque, quero dicir, se ti tes boa selección de tiro acabas con 6 de 9, estaríamos aquí dicindo, vaya partidazo, pero agora estamos dicindo, é que non veñan a nada esos tiros. Incluso te digo unha cosa, se acabara cun 8 de 11 en vez de un 6 de 9, que é mellor porcentaxe, e metendo 31 puntos, estaríamos dicindo que está peor. Sí. Quer dizer, aparte, pues eso, creo que tens que involucrar a veces tamén un pouco os compañeiros, pues que falamos, Barcelos, sin ter un día tal, 7 asistencias. Espectacular. En vez de buscar as súas propias canastras. Vas votar a Barcelona? No. Junior, porque... Ou Kravic, Kravic tamén estivo bastante eléctrico. Menos eléctrico outras veces porque tiña que ter feito unha entrada que non fixo. Tiña que correr 12 metros e entrar e intentou pasar mal, cortar Kravic. No, pero Junior porque además me filtraron que é fan de Ben Shelton, porque despois de meter unha canasta casi colgo o teléfono, fixo así hacia abaixo. Entonces, eu creo que era unha cerilla e estaba facendo así para... Tío, necesitamos un editor do vídeo para que cando vayamos dicindo estas referencias poña gifs, sabes, de Ben Shelton así. Como Bill Kirkgore para que a xente, línea de cal, sabes? Para que a xente, porque a xente non sabe que Ben Shelton ten un rollo que fai así, sabes? Sí. Seguramente moita xente non sepa nin quen é Ben Shelton. Bueno, si alguén, pero que busque, o sea, si buscas Ben Shelton GIF, sí, aparece. Vaiches a ir. Sí, e logo buscas Djokovic GIF, e tamén lle fai un día así. Sí, a xente. E despois buscas LinkedIn e vaiche aparecer editor de GIFs pecho 3. Salario no remunerado. Claro. Excepto un par de cervezas. Importante, Ben Shelton, que non saiba, Triste infeliz, quen te conoce? Persona non grata, vamos. Sí, cancelado. O sea, entre Ben Shelton, Zurdo, aparte. para min entre Ben Shelton e Eric Washington, Buah. cero dudas, No, rodeados pero de zurdo de los malos. Vale. No zurdo, sino zurdo. Claro. Uf, mal eso, De agarrar a raqueta a izquierda, sabes? Sí. E a min gustoume moito no último episodio, xa que facemos xogador eléctrico, gustoume moito o apagón da xornada. A min gustábame o sitio e ademais o apagón da xornada. Sí, creo que é unha sección que pode vir para quedarse, porque xa que facemos rajadoiro de cara a todo externo, non está mal facer un apagón da xornada con os nosos propios xogadores e non ser hipócritas. Sí. O apagón da xornada de onte, para min, clarísimamente Alejandro. Bueno, sí, porque cantos triples se tira o señor Non Alejandro? é que se tire, Un de 6. Un de 6, Pero un de 6. non é eso, é que dous non tocan aro. Pero ti ves como lle flotan. O sea, obviamente con un de 6 No, non lle flotar. pero tirou 3 ou así con tío encima, sección regular. 3 tapóns, Ah, no, perdón, 3 faltas cometidas, 0 tapóns, cortar. A ver, clarísimamente Leo Westermano Leandro fue Messier. Deixouse bigotito e dixo Por un momento pensei que ibas a decir Not today. Ula, claro. No. A ver, xa sería rozar moito o humor. O sea, pero a súa rodilla sí que apagón. Para ti, apagón maior ou menor que Bender? Esa rodilla. Que por certo, Bender. Eu espero que Sigo dicindo hai unha plaza libre, un 4 abierto. Uli ten unha rodilla ben, si lle cedemos a Bender, Igual si se intercambian. claro. A ver, eu conto que este tipo volve a xogar, a verdad. Este tipo que tipo? Caldos dos. Conto que Uli volve a xogar, a verdad. Dragan sigue enterrado nese barrio Carnota. Non este ano, obviamente. Este ano igual sí. Bueno, este ano no, o sea, este ano 2026. Sí, esta natural. temporada. Sí, esta temporada non ten pinta. Bueno, Simón, para ti cal é a cousa máis eléctrica e apagada da música últimamente? Tens que recomendar algo? Bueno, pois fixen unha selección pensando en que Spotify non escorde o podcast. Vale. Vale. Hai que dicir que este último episodio só non o cortou en Kosovo.
Sí, Que non entendo por qué Kosovo... Por 33 segundos. Porque é brutal. onde o quería ver Coblier. Así que vamos a poñer 20... vamos a poñer 28 segundos esta vez para asegurar. A ver se en Kosovo non se poñen tontos. Me buscas unha parte así que che guste, David, para Vale. cando edites. Que nos recomendas? Vou poñer un grupo que vin fai un par de meses. Vale. Xa o vira fai 3 meses. Viros no Oso do Mar. Agora fun veros nunha, bueno, un garito a cofradía de Vilanova que leva así concertitos e tal. Vale. Puño de Dragón, Puño de dragón, que sacou banda emergente, que sacou un tema fai unha semana ou así, que se chama... Ibas a poñer ese. Sí, Vale. Rock and Roll Solar. Rock and roll. Solar. Sí, básicamente di que el rock and roll es un solar, que damos 4 perros. O sea, como os bases dobres e se lesionan Mika Spate e Westerman. É un solar. Sí. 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 Bueno, Nah, Barcelo e Quintela. Grela e King ia campeonar. xa temos bases de máis. Está guai, Depois, É un solar edificado. os grupos son majos tamén, Sí? Sí, sí. Cortar. Bastante majentes. Bueno, pois... Fichar. Vale. Deixamos aí A puño dragón. Puño dragón. Quiero entrar primero en el agujero que han dejado detrás. El rock and roll es un solar, quedamos 4 perros. Bien se está, No veas que bien se está. Quiero estar, quisiera ser minero. vidas de las minas que han debido cerrar. El rock and roll es un solar. Pois non, Deme máis vibras de rock and roll lunar. A min, Bailonga, bailonga. É bailonga? No, non moito. Non é rock and roll, solar. Sí. Realmente... Non é super bailonga, pero No. ten así un... Como pasamos de extremo duro a esto? Así está la música en España. Como está, Sin haber escuchado yo nada de esto. Espectacular. Bueno, y ahora sí, vamos con Rajadoiro. Aquí sí que me gustaría... Bastante ben, Aquí sí que me gustaría incluir, igual que no xogador eléctrico South Zamora, pero aquí gustaría me Claro. man a Fuenlabrada. Eduardo Pascual. Víctor Benítez. Va a estar aí... Triste e infeliz quien te conoce. Va a estar aí, É a primeira vez que está Víctor Benítez e non voto por Víctor Benítez. No, o sea, gustaría votar por Pascual, pero no. A túa... A miña religión non permite isto. Para mí é o meu Ramadán. Víctor Benítez, triste e infeliz. Quien te conoce, E eu creo que entre os dous, non? A priori. Bueno, ou en un not classic as cadeiras de Felipe dos Anxos. Ah, bueno, vale. Porque onte me fixo moita gracia uns 6 metros que baixou correndo en lateral, que sabes estos exercicios que che mandaban en educación física de vamos a practicar movilidade lateral? En Brasil non. Nunca practicado. Non había cadeiras. Vale. O sea, agatáronos todos no Sambódromo e Felipe dixeronlle non podes acceder al Hai Sambódromo. que sacar un día a Felipe a bailar por aí a ver como Buah, estaría a guai. min humíllame, que caderas Sí, no, negativas. entre ti e él non sei que engaña. Pero de José. Sí, ¿no? Espero. Bien. Simón, sección Foro CB. No. Non pudo ser. Cortar sección. O sea, tendo en conta que hoxe non deu tempo a comer, Pues eu vou dicir, castigo a sección Foro CB esta semana, porque está moi pouco activo. Desde que Sí, andamos de 20-30, sí. a xente só lle gusta rajar. é que é moi divertida. Claro, non pode ser que cando palmamos ou vamos moi apretados haya 13 páxinas e agora nos atopemos con 3 e pico, 4, Nada. habendo unha lesión grave por medio. Claro, hai Mal. que rajar. Que pasa? A xente De calquera cousa. está contentísima co seu traballo ahora e non teñen que entrar no foro para poder justificar os horarios. Non ten pinta, pero bueno. Cortar Foro CB durante estas semanas. Bien, e as dúas preguntas que nos fan os nosos ointes. Primeiro un apunte sobre, e creo que é importante de cara ao partido contra a Coruña, se nos dá a sensación de que hai afeccionados que berran máis increpando os árbitros que animando o equipo. Sí, nos. Que somos dos que máis animamos tamén, Ah, bueno, Pero a su vez somos os que máis increpan o árbitro. bueno, podemos facer Entón, todo. claro, facemos eu diría que en animar o equipo temos un 8, pero en increpar o árbitro 9,5. Bueno, pero eso, Hai xente que increpa o árbitro un 3 e anima un 4. Non sei que prefieres, señor. claro, eso é verdad. Claro. Es que A ver, eu teño que dicir que dentro de todo que increpar os árbitros, que está perfecto, sobre todo se son como os de onte, mima, que despropósito de arbitraxe. O sea, nun partido que non se podía soplar, Tiñan o listón de cualquier roce. más alá de eso, cometen varios errores Sí. gravísimos. Unha fora de banda
que se tira un árbol, creo que é Westerman, bota no campo, recolle o xogador de Zamora fora e dan fora a favor do Zamora. Bueno, unhas cousas que evidentemente nun partido que se resolve por 26 puntos non notas, pero isto nun partido apretado é gravísimo. Son moi malos, pero é verdad que a mí non me gustou nada que despois do descanso, que creo que metemos un partido de 5-0 nos últimos 15 segundos, que te despegas casi de todo e te vas 15-16 arriba, se non me equivoco, o público comeza os cánticos de obra, obra, e en canto se achegan tanto os xogadores como os árbitros, convírtese eso nuns pitidos hacia os árbitros, que o mellor non tocalle silbar cando saian, sí, ou algo así, pero eu creo que nun partido como o de Coruña, que vamos a necesitar estar todos moi metidos, hai que volver a ter o sar das grandes ocasións, que eu espero que sexa así, con un sar cheo, con moitos aficionados de fora, pero creo que eso é importante. E deixamos desde aquí tamén a idea dun ointe de si queremos que vai haber fanzón para o derbi. Esperamos. Pois estaría moi ben, moi boa. Aparte, a ver a climatoloxía. Probablemente teremos algo de resaca para quitala. Non. Pinta que sí. Eu non consumo sustancias alcohólicas, entón non podo ter resaca. Bueno, eu non paro de tomalas, entón non podo ter resaca. Válido. O sea, Simón necesita unha fanzón. Correcto. Así que, por favor. Sí, por favor. Desde aquí... Que teñan o vaso de litro e que teñan os tercios de estrella. Eu pido de 2 en 2, como fixen outra vez. E funcionar. Sí. Bien, non iba mal eso. Perfecto. Pues nada, si hai fanzón, como non volvemos a ter partido en Sar antes, pues notificarémoslo polas nosas redes sociais. Correcto. Ou no seguinte podcast, si é que temos. Non, estou fora. A semana que ven. Bueno, podemos facelo online. Un directito tonto. Bueno, se queredes facelo online, o facemos online. Podemos facer un directo tonto en Twitch. Con José en Twitch. Ese facemos un directo. Así de Nadal. A total, vale, así tonto. E podes facer desde dos sitios distintos. Sí. Total, non, aquí vai todo, é como se fora directo, pero diferido. Sí, básicamente porque a xente non nos pode escoitar a horas distintas. Bueno, o pensamos igual a semana que ven, así tontada, un día pola tarde. Un pouco de Leima e un pouco do partido que foi do domingo e a ver que pasa. Gustaríame invitar a alguén a que falase con nós. Non sei a quen. Bueno, damos unha volta. De Coruña, alguén. Sí, podese falar con algo. No. Igual sí, podese falar con algunha xente que é moi maja e que teñen algún programa tamén. Que sí. Bueno, hai programas do tal. Sí, pero é un bastante tirando oficial, de tres. ¿no? Sí. Non é Alexander e tal, podese falar con él. Creo que sí, se non me equivoco. Pero bueno, podese mirar. Vale. Pois falamos. Vale. Que onda. Veña. Bien, non temos tempo hoxe para máis. Así que... Cortita e al pie, Cortita e al pie. Porque non vos queixedes. Vamos ter unha sección nova no próximo episodio, que o mellor hai que invitar a José porque é a súa. Gústame moitísimo. Vai che gustar moi a tope. Por que non me enterei desto? Porque isto se falou durante un evento no que tú non estabas. Vale. Chamado Vacacións. un evento de varios días. Un evento que non tive este ano ainda. É correcto. Entón, bueno, pues nada, creo que vos podemos deixar aquí esperando pues, escoitarnos ou antes ou xa despois do partido contra a Coruña. Agardamos que con máis vitorias no peto, con bueno, unha confirmación oficial. Pero non ides contar cal é a sección? No, que hai que generar un poquinho de hype e que a xente pense que pode ser. E se ven José que acontece. Esta parte do podcast non chega a xente, non se va a enterar. Non chega. Ahora, Dios, hai un minuto. Parte médico Ule Lundqvist, vamos a cerrar. Tiña que haber o final. Por fin nos contraprograman de todo. O xogador sueco perderá o que queda de tempada tras sufrir unha grave lesión no partido de onte. Sufriu un percance que se traduciu nunha rotura do tendón rotuliano da cadeira esquerda. Como da cadeira? Simón? Do xeonllo. Sí. Bueno, o rotuliano só está aí. Sí. De momento o rotuliano está na rótula. Só está da rótula hacia a tibia. Vale, perfecto. O efecto da rótula para arriba é o cuadricipital. Cortar, ¿no? No, ao revés, suturar. Vale. Será intervido mañá pola tarde na Rosaleda nunha operación a cargo dos doutores Armida e Pérez Avilleira. Se vai mal, xa sabedes a quen podemos perseguir. ir con as flores ou algo así. Sí. Armida e Calvo. É unha camisetita de can. Iniciará o proceso de recuperación e rehabilitación baixo os servicios médicos do clube. Bueno, que falábamos onte nos camiño, que isto operan rápido porque non hai que deixar que desinflar. Que deixa inflamación, como se fora un cruzado e tal. Bueno, pues nada, xa sabemos que lle pasou a Ule.
nada que nos guste, o que esperábamos e... Adivinhamos o tendón, fallamos o sitio. Sí, Pensábamos que era na rodilla. pero é o da cadeira. Nada, desde aquí desexarlle unha pronta e satisfactoria recuperación. Bueno, máis ao revés, satisfactoria E pronta. O máis importante é satisfactorio. Primeiro é satisfactoria. E dicirlle que como ten moito tempo libre, lle podemos recomendar, se queredes, xa que para pechar isto, un disco. Cal é o vosso disco favorito de Extremoduro? Xa que estábamos recordando. Ai, Robe, púxome moi triste, Tamén, xa non fan drogadictos como os de antes. Non quero dixer un de Robe, tío. Pero escollo un de Extremoduro. De Extremoduro. Digo, refírame de eso. Non queres? Non quero. Non podes? Non quero. Non queres ou non podes? Vamos. A ver, para min o máis yo minoría absoluta é o que ten máis temas que a min me chegaron. Moi razonable. Eu creo que para escoitar como disco, a min tamén o que máis me gusta, yo minoría absoluta, pero tamén probablemente porque conectamos coa época que nos escoitábamos. Ou canciones prohibidas. Non, máis hits absolutos, pero menos disco en xeral para min. Pode ser. E eu creo que a quen lle guste a música así máis melódica, unha época distinta, ¿no? de Extremoduro, eu recomendaría escoitar tanto La Lei Innata, os movementos, como Mayéutica, que son outros movementos, pero son dous discos para poñerse 40 minutos e... Moderno. No, quero dicir, creo que é unha música distinta. A min gusta además o Extremoduro de Jesucristo García, Golfa, Sí, o Payaso, o Agila tamén me gusta moito, pero creo que por aí. Así que nada, que non se escoite, que nos Como diga. engancha todo, sí, entra bueno. Bueno, chavales, Beijiños. beijiños. Dios, desde que facemos o triángulo non palmamos, Beijiños, hai que seguir facendo isto, a ver se seguimos gañando. Credes que os Illuminati eran do Obradoiro? Sí, tens que facer ben, como fagas así me parece unha cresta de galo. Corta. Veña, ata a semana que vem. Chao.